A construción dun dique de abrigo no Peirao de Aguiño é un proxecto do que se ven falando dende hai tempo, pero que polo de agora non chegou a materializarse, a pesar das reiteradas solicitudes por parte dos representantes da confraría nestes últimos anos. Esta mañá a presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, mantivo unha reunión de traballo co patrón maior, José Antonio Santamaría, no que tamén participou o alcalde Manuel Ruiz. Nel abordouse este asunto. Portos xa ten avanzado no proxecto, e hoxe analizáronse as diferentes opcións para tratar de buscar aquela máis axeitada, que permita mellorar a seguridade das embarcacións e dos mariñeiros, nun porto cunha exposición moi directa ao mar, no que operan a diario ao redor dun 100 de embarcacións, a maioría delas pertencentes ao sector marisqueiro. Na reunión abordáronse tamén outros asuntos de interese para o pósito, como é a reordenación da esplanada portuaria e a construción do futuro edificio de usos náuticos, que dará cubillo ao Club de Remo.